As actas do segundo Concilio de Braga, celebrado no ano 572, están asinadas polo bispo Maelok como britonenses eclesiaepiscopos, como bispo dunha igrexa britoniense situada en Galicia, rexión a que a partir de agora nos imos referir como Galicia. Esta igrexa britoniense é citada en varios concilios posteriores. A derradeira mención é no terceiro Concilio de Braga no ano 675. Así sabemos que os celtas britanos xa estaban en Galicia no ano 572 e tamén sabemos que aínda seguían en Galicia un século despois. Quen eran aqueles celtas britanos? De que parte das illas británicas procedían? Como chegaron a Galicia? Onde se estableceron e como vivían? Que legado deixaron no noroeste peninsular? Os celtas britanos xa estaban cristianizados e romanizados en certa medida, xa que estiveron baixo o dominio romano durante uns 370 anos, pouco tempo menos que os habitantes de Galicia. A diferenza é de uns 60 anos aproximadamente. As evidencias arqueolóxicas apuntan a un grao semellante de romanización en Britania e en Galicia, polo que quizáis os primeiros anos non tivesen unha relevancia significativa. A pregunta que debemos facernos agora é: cando chegaron os celtas britanos a Galicia? Hai constancia de 3 grandes migracións de celtas britanos á Europa continental en tempos históricos. A primeira foi no ano 388. As tropas de celtas britanos que acompañaban ao emperador Magno Máximo cando se fixo co Imperio Romano do Occidente estableceronse en Bretaña tras a morte do emperador. É interesante que os celtas britanos que se estableceron en Galicia tivesen un mosteiro coñecido como Monasterius Maximi, que traducido significa Mosteiro de Máximo. Non debemos esquecer que Magno Máximo era nativo de Hispania e moi posiblemente de Galicia, igual que o bispo Prisciliano, a quen Máximo mandou axustizar en Tréveris por herexe. Este emperador xa era cristián e sábese que o visitou varias veces San Martiño de Tours para interceder a favor de Prisciliano. Despois de ordenar a execución de Magno Máximo, o Senado romano aprobou un decreto de damnatio memoriae para borrar a Máximo da historia para sempre. É posible que os britanos que se estableceron en Galicia fosen os restos das tropas britanas que acompañaron a Máximo durante a súa etapa como emperador usurpador do Imperio Romano de Occidente? Entendendo que Bretoña era unha ampla zona do norte de Galicia e non só o que hoxe é a parroquia de Bretoña, é posible que a Bretaña na que se estableceron fose a Bretoña galega e non a Bretaña francesa? É posible que se establecesen en Bretaña e máis en Bretoña? A segunda emigración de celtas britanos ocorreu entre os anos 458 e 460. Foi unha emigración a grande escala de aristócratas e cidadáns britanos que estableceron en Bretaña unha vez máis. Onde se estableceron? Na Bretaña francesa, na Bretoña galega ou nas dúas rexións? É posible que esta segunda migración chegase para reforzar o primeiro asentamento porque xa tiñan un territorio de seu totalmente consolidado? A terceira gran migración ocorreu entre os anos 530 e 540. Foi unha emigración en masa desde as illas, pero esta vez foron monxes celtas os que emigraron para asentarse en Bretaña ou en Bretoña. Tendo en conta que no ano 572, na Bretoña galega, xa había un bispo da igrexa britoniense chamado Maelok e un mosteiro de Máximo vinculado a ela, é razoable pensar que os celtas britanos se estableceran en Galicia moito antes. Non esquezamos que esta é a época dourada da igrexa celta, dos santos britanos e irlandeses e dos grandes navegantes celtas como San Brandán e Santo Amaro. Desde cando estaban establecidas as rutas marítimas entre os diversos portos da Europa Atlántica tradicionalmente habitados polos celtas? A
Aproximadamente 1200 anos antes de Cristo, no período do bronce inicial da fachada atlántica, xa existía unha rede comercial marítima entre o que hoxe son Galicia, Bretaña, Wessex e Irlanda. Barry Cunliffe e John Koch propoñen a chegada dos celtas á fachada atlántica polo oeste, por vía marítima. Todo isto indica que os contactos marítimos entre as illas británicas e Galicia son moi anteriores á Idade Media. Polo tanto, as propostas tradicionais sobre a chegada dos celtas britanos a Galicia, acompañando os suevos, vándalos e demais tribos xermánicas, non teñen fundamentos reais. Os celtas britanos que se estableceron en Galicia puideron chegar durante calquera das tres grandes migracións procedentes das illas británicas, ou mesmo noutros períodos anteriores ou posteriores. Sabemos que os celtas britanos xa estaban establecidos en Galicia nos albores da Alta Idade Media, a Idade Escura subseguinte á caída do Imperio Romano do Occidente, na que a noticia da chegada das tribus xermánicas é o único eco dun pasado remoto. As tribus que chegaron son as mesmas tribus xermánicas que moito antes asinaran con Roma tratados solemnes e vinculantes de asistencia mutua á perpetuidade. A quen recibirían cos brazos abertos os habitantes de Galicia? A uns celtas britanos que se comerciaran durante séculos antes da chegada dos romanos, ou a uns grupos formados por elites militares xermánicas que tiñan prohibido mesturarse coa poboación indíxena. Na época das migracións da Idade Media, a poboación das illas británicas estaba sometida a unha gran presión debido á presenza de tribus xermánicas que querían facerse co control de diversos territorios. Unha presión que foi en aumento coas redadas de pictos e gaeles procedentes do norte, que provocaron unha fuxida cara ao sur, igual que a chegada dos romanos puido causar unha fuxida cara ao norte uns séculos antes. Estes povos celtas, os pictos, os gaeles e os britanos, viviran ou conviviran no norte das illas durante séculos, onde os matrimonios mixtos eran bastante comuns. É moi posible que, como resultado da presión dos anglos, dos saxóns e dos xutos, tamén migrasen cara ao sur grandes grupos de pictos e gaeles, coa intención de comenzar unha vida nova noutros territorios dos que se retiraran os romanos, e nos que é moi posible que aínda se falasen linguas celtas. Xa que a historia parca en detalles sobre esa época na que posiblemente se forxa a identidade de Galicia, pensamos que a lingüística pode ser unha ferramenta útil para descifrar algunhas pasaxes concretas do pasado do noroeste peninsular ou darnos pistas sobre elas. Comezamos. Santon é unha pequena parroquia situada no suroeste da illa de Man. Esta parroquia debe o seu nome a un bispo e santo irlandés, Spag Santan, bispo Santan. O topónimo orixinal é Kil Spag Santain, que significa Igrexa do Bispo Santan. Co tempo, o nome foise desfigurando e adoptando diversas formas, Santan, Santan, ata chegar á forma actual, Santon. No século XVII, por un erro de interpretación da forma fonética do nome do santo, a igrexa pasou a ser identificada como Saint Anne, Santa Ana, a nai da Virxe María. Na illa de Man, a lingua gaélica nunca chegou a desaparecer totalmente, e se alí o topónimo se deformou tanto ao ser anglicanizado, en Galicia podemos agardar deformacións moito maiores no caso de atopar indicios deste topónimo ou da figura de Spag Santan. O topónimo orixinal, Kil Spag Santain, é interesante porque Spag Santain se pronuncia dun xeito moi parecido a Espasandín, unha entidade de poboación situada na parroquia de Cícere, no concello de Santa Comba, na Coruña. Espasandín, espasande, esposende, espasante, as pasantes, os pasantes, as basantes e os basantes son versións toponímicas modernas da forma latina espasandi, mencionada como topónimo en varios documentos galegos relacionados cun marco de delimitación territorial que estivo situado no mesmo lugar ao longo de varios séculos. Nun documento da colección diplomática do Mosteiro de Cabeiro atopamos Spasandi, unha posible versión latinizada de Spag Santan. Noutro documento do tumbo 2 do Mosteiro de Sobrado dos Monxes
Spasandi aparece como Vados Spasandi. No catastro do Marqués de la Ensenada encontramos unha versión de Spasandi totalmente romanizada, Vespasante. Isto é especialmente relevante porque a forma vespasante é moi parecida a Bispo Santo, o epíteto polo que foi e é coñecido San Gonzalo, bispo de San Martiño de Mondoñedo, a onde se trasladou a sé britoniense no século IX. En gaélico, Spaxantán significa Bispo Santo, literalmente, e como xa sabemos, Spaxantán foi un bispo santo irlandés. Hai que ter en conta que a palabra Sanctán chegou ao gaélico irlandés como préstamo do latín eclesiástico despois da cristianización de Irlanda, nunha época relativamente moderna, moi posterior á caída do Imperio Romano de Occidente. O máis probable é que a versión orixinal de todos estes topónimos galegos sexa Spaxantán, xa que é a única frase que ten significado nunha lingua gaélica. Os topónimos Spasandín, Spasante, etc. non teñen significado na lingua galega. Aínda que no noso sitio web hai moita máis información sobre Spaxantán e sobre San Gonzalo, o famoso bispo santo galego, os exemplos e as explicacións que veñen de seguido deberían convencer os máis escépticos de que estes topónimos galegos son adaptacións de topónimos gaélicos moi posteriores á marcha dos romanos de Galicia e das Illas Británicas. Asumindo que a nosa hipótese sobre Spaxantán é correcta e que Spasandín, Spasante, Sposende, etc. son adaptacións do epíteto do topónimo gaélico, imos basear as nosas explicacións nas terminacións Sante e Sende. Esta última, Sende, é unha deformación semellante á que sufriu Sanctan cando foi anglicanizado como Sentan. O que ven de seguido é extraordinariamente importante porque só se dá en gaélico. En Irlanda, en Escocia e na Illa de Man, os nomes dos santos tradicionais adoitan levar prefixado o adxetivo posesivo gaélico mo, meu, obténdose así topónimos como Mosantan. Isto só se dá nas linguas gaélicas. Un destes lugares coñecidos como Mosantan ou Kilmisantan está situado na antiga parroquia de Spaxantán, en Glenansmole, no condado de Dublín, Irlanda. Así, sábese con certeza que os topónimos Spaxantán e Mosantan fan referencia ao mesmo santo. O único que queda de Mosantan en Dublín e de Mosantan en Galway, Irlanda, son as ruínas dunha igrexa e dun cemiterio hoxe coñecidos como St. Anne. Lembremos que St. Anne e Santon son adaptacións ou anglicanizacións de Sanctán. Agora, prestemos moita atención. No concello de Cedeira, a pouca distancia de Spasante, atópase a capela de San Antón, e tamén atopamos o lugar de Mosende, onde aínda quedan as ruínas dunha pequena igrexa e un cemiterio. En Irlanda, no condado de Dublín, en Galway, descubrimos que Spaxantán e Mosantan foron anglicanizados como St. Anne nos dous sitios, que é o nome das ruínas das igrexas e dos cemiterios actuais. En Cedeira, temos un Spasante nunha capela de San Antón xusto ao lado e un Mosende coas ruínas dunha igrexa e un cemiterio. Na parroquia de Spasante, no concello de Ortigueira, ocorre algo moi parecido ao que observamos en Cedeira. A parroquia chámase Espasante. Nela hai un lugar coñecido como Porto Espasante, onde están o Areal de San Antón e máis a capela de San Antón. En Galicia hai varios lugares coñecidos como Mosende. En Cedeira, en Valdoviño, en Arteixo, en Ourol, en Palas de Rei, en Tomiño, e un lugar coñecido como Mousende na Ponte Nova. En gaélico, a forma mo que vemos prefixada en Mosantan ás veces aparece anglicanizada como Masantan. En Galicia atopamos Coto de Masende en Palas de Rei, concello no que tamén atopamos un Mosende, Macenda en Crendes, no concello de Abegondo, e Meicende en Arteixo, concello no que tamén hai un Mosende. Noutras ocasións, e tamén só en gaélico, emprégase o adxetivo posesivo to ou ta,
ás veces escrito to ou ta, prefixado ao nome do santo, tamén como mostra de afecto e de respecto. Así, podemos atopar as formas to sanctam ou ta sanctam nas zonas de fala gaélica, polo que se en Galicia atopamos espasante, esposende, mosende e masende, tamén deberíamos atopar os topónimos tosende e tasende. E así é. Atopamos un tosende en Guintín, outro en Allariz e outro en Baltar, e un tasende en Cerceda. É posible que todo isto sexa unha gran coincidencia? Que non exista relación ninguna entre Spaxantán e Esposende? Mosantan e Mosende? Masanctan e Masende? Tosanctan e Tosende? Tasanctan e Tasende? Os documentos dos mosteiros de Cabeiro e Sobrado falan dun mesmo lugar, Spasandi, que séculos máis tarde aparece no catastro do Marqués de la Ensenada como Vespasante, quizáis de Vado Spasandi, Vao Spasandi, Vespasante, pero o feito de que o topónimo galego medieval Spasandi acabase convertido en Vespasante pode indicar tamén que os galegofalantes da zona de Ferrolterra aínda lembraban o significado da palabra gaélica spag, bispo, xa que parece un bo motivo para engadirlle a Spasandi a sílaba B inicial de Vespasante, que é unha clara variante galega de Bispo Santo, Spaxantán en gaélico. A conversión de Spasandi en Vespasante está perfectamente documentada cun intervalo de varios séculos entre as dúas formas, e a variante Vespasante foi recollida no século XVIII. Ademais, cada sílaba inicial dos topónimos Mosende, Masende, Tosende e Tasende correspóndese cun dos adxetivos posesivos gaélicos prefixados aos nomes dos santos en sinal de respecto, e iso indica que todos estes topónimos galegos, en máis as súas variantes, só poden ser adaptacións de epítetos religiosos gaélicos posteriores ao século V, xa que este uso concreto dun adxetivo posesivo prefixado ao nome dun santo só se dá en gaélico irlandés antigo e medio. Isto somente se pode entender admitindo que en Galicia se falou unha lingua gaélica despois do século V e durante unha parte do medievo, e admitindo tamén que a lingua que nesa época falaba polo menos unha parte da poboación galega era gaélico irlandés antigo, igual que en Irlanda, en Escocia e na Illa de Man. Hoxe, 16 séculos despois de que se asinasen as actas do Segundo Concilio de Braga, aínda non se sabe con exactitude onde estaba situada a sé britoniense nin o mosteiro de Máximo. En Galicia hai un lugar en Pontevedra e unha parroquia en Lugo coñecidos como Bretoña. Tamén hai un pico coñecido como a Bretoña en Celanova, Ourense, pero en ningún deles parece haber indicios da existencia dunha sé episcopal nin dun mosteiro. O que si se sabe é que tras a destrucción de Britonia ou Bretoña, a sé britoniense pasou a San Martiño de Mondoñedo xunto coa setoniense, creándose así a sé mindoniense. Estes datos relacionan tres bispos galegos importantes: Maelok, o primeiro bispo da sé britoniense do que temos noticias; San Rosendo, bispo da sé mindoniense e fundador do mosteiro de Celanova, onde se encontra o pico coñecido como a Bretoña; e San Gonzalo, tamén bispo da sé mindoniense, o famoso Bispo Santo. No seguinte episodio, Galicia tras a caída do Imperio Romano de Occidente II, falaremos da relación britano-gaélica existente entre estes tres bispos galegos e algúns santos e bispos celtas como San Maelok, tamén coñecido como San Meiloc. A vida deste santo debería resultar interesante para calquera que estea interesado na cultura, na religión e na historia de Galicia. Maelok viviu no século VI. Era fillo dun rei britano-romano de Strathclyde, Escocia. Chegou a Gales fuxindo das guerras pictas. Viaxou a Cornualles, a Gwent. Despois foi a Irlanda, onde se estableceu, para despois viaxar ao norte de Gales. No ano 545 volveu a Irlanda, para logo viaxar por mar ata a Bretaña no ano 546,
onde quedou ata a súa morte. Non se sabe se este San Maelog é a mesma persona que San Maelog, un bispo e santo de moitos outros lugares en Gales, Irlanda, Escocia e Bretaña. Aínda que a grafía agora é diferente, o nome é basicamente o mesmo. Cantos santos e bispos chamados Maelog houbo na zona tradicionalmente ocupada polos celtas? Chegaría Maelog a viaxar tamén ata a Bretoña galega? Era irlandés, escocés, galés, bretón ou galego? Que sabemos da Igrexa celta en Galicia? Que relación parece haber entre un bispo galego e a parroquia irlandesa de Kilrosanta?